Medio Rural presentou ao Consello Agrario o novo Observatorio de Prezos do sector primario, medida coa que se quere defender o sector agropecuario ante o tratado entre a Unión Europea e Mercosur. A Escola Galega de Administración Pública, localizada en Santiago de Compostela, acolleu esta mañá unha nova sesión do Consello Agrario. A conselleira de Medio Rural, María José Gómez, aproveitou a ocasión para presentar o novo Observatorio de Prezos do sector primario. A posta en marcha desta iniciativa forma parte do decálogo de accións do Goberno galego para defender a agricultores e gandeiros polas implicacións do Tratado de Comercio entre a Unión Europea e Mercosur. Un compromiso adquirido, se vos lembrades, con motivo da entrada en vigor do Tratado Mercosur. Dende a Xunta de Galicia, dende a Consellería do Medio Rural, comprometémonos a ter un observatorio de prezos galegos, un observatorio puramente galego, para que no caso de haber distorsión de precio en algún punto, sexa na carne ou noutros produtos pola entrada de produtos do Mercosur, pois poder alegar dende Galicia, facer as reclamacións que correspondan a través do Ministerio e tamén a Europa para que entren en vigor esas cláusulas de salvagarda que se aprobaron conxuntamente co tratado. Neste pleno do Consello Agrario abordouse tamén a futura estrategia de prevención de perdas e loita contra o desperdicio alimentario en Galicia que está a impulsar a Consellería de Medio Rural. O proxecto de decreto que regula o Estatuto da Muller Rural, que foi un punto que xerou un pouco máis de debate. Escoitamos, como facemos sempre, pois as propostas e intentaremos responder ás demandas que fixeron pois as organizacións sindicais. E outros dous puntos que considero que eran moi importantes. Outro dos puntos versaba sobre a explicación e presentación da estrategia que xa presentamos en Consello da Xunta sobre como loitar contra o desperdicio alimentario. Abordáronse outros dos proxectos de decreto, o que regulará o funcionamento e rexistro das entidades colaboradoras en materia de formación agraria, e, por outro lado, o que regulará o rexistro de entidades de control e certificación dos produtos alimenticios de Galicia.